moi boas, de novo, terceiro intento xa de conectar dende a Lobeira. Agora parece que temos algo de mellor conexión, máis xa vos adianto que isto non está a ir nada ben. Para isto, viva a urbe, porque aquí é unha merda. Unha merda supina. Ídeme comentando no chat se que me estades a escoitar ou se en algún momento curiosamente me vedes. Comentádeme no chat que é o que está a pasar, porque isto non me gusta nada. Voulle dar agora vou facer unha cousa, porque agora está a ir ben. De conexión, está marcando boa conexión. Entón, bueno, benvidas e benvidos a este Twitch Tonic, vale? Agardo que me esteades a ver, aínda que isto marca que non. Pero agora temos boa conexión, así que non entendo eu como pode ser isto. Moi boas! Ainda saliu agora no chat a conexión. Agora sí, Volgezeza, moitas grazas. Sí, a verdade é que o bitrate agora vai un pouco máis xeitoso, aínda que por veces vai se vos cortar. A terceira vencida. Uf, que máis quixera eu. Bendita conexión os que tedes boa conexión na casa. Non sabedes o valor que lle deberíades dar a iso, porque isto é unha odisea. Raiz! Dios! Raiz, de orgullo galego. Sí, señor, con 44 participantes. Benvidas e benvidos todos. Dicíamos antes, no primeiro intento, temos novo laboirista, Adilo GZ, benvido. Dicíamos antes que o primeiro que temos que facer para un gin tonic, e vou correndo, temos que enfriar a copa ata que sude, vale? Entón, agora xa está fría, imos escurrir a auga, mentras vos vou contando unha historia, vale? E imos deixar menos xeo, vale? Menos xeo, así máis ou menos. Entón, sede benvidos, temos novo obxectivo, vale? A ver se acadamos chegar aos 100. Antes de que remate febreiro. Benvido Villa da Cruz, benvido Madialevo, benvida Petusa Piñeiro, benvidos todas e todos. Xa somos por aquí uns cantos espectadores. Entón, imos ir abrindo a tónica, e mentras vouvos ir contando unha cousa. Vale, de onde ven isto do gin tonic? Pois o gin tonic ven, e agora que me vai putear tamén a tónica, a recarallo tamén. De onde ven o gin tonic? Bien. Hola, pícaro do covelo. Algo de caña verá. Sí, temos esta fabulosa... esperade, porque non me pagan. Entón... Esta fabulosa tónica galega, Esta fabulosa tónica galega é a que imos usar para facer hoxe o noso gin tonic. Pero antes de nada, vou facer primeiro. Ben, o gin tonic diz que o que hai que facer, as primeiras cousas que hai que facer é utilizar unha tónica
moi plana, vale, sin moito sabor. Enfriar a copa, como xa vos dixen. Despois hai que botar uns 50 mililitros, 5 centilitros, vale, de tónica. Entón, esta non ten dosificador, vale, non ten bola, pero nas de bola, digo vos un truco para saber os 5 centilitros, que son contar 5, vale, dende que botades, contar ata 5. Benvida, Villa da Cruz, benvido, benvida, Villa da Cruz, Damián Lores, Luis Costas, Beo Bacher do Agro, benvidas e benvidos todos. Este, como non ten dosificador, vou non facer a ollo. Así un pouquiño carjadillo, vale? E agora, hai a tontería sempre de que a burbulla rompe ou non rompe, que dis que hai que usar... Que dis que hai que usar unha culler destas para que a burbulla non rompa. Iso son caralladas. Iso son caralladas. Con botala con cuidado, que non se saia da copa, xa está, vale? Habería que botar tamén... Podese botar antes ou despois, vale? Habería que botar tamén unha tallada de limón, vale? Tallada de limón, coitelo de ferreiro. Entón, imoslle dar... E cando o teña feito, vou vos ir contando unha historia. Varias historias, pero primeiro unha, vale? Ídeme avisando polo chat... Vagos do mar, sí. A min gustame moito o limón, botollo bastante. E normalmente, cando fago na casa, vale, gustame moito pelar un limón tal que así, vale, sacarlle así unha talladiña así da pel e facerlle o que lle chaman un twist, que é isto, vale, facerlle así, porque onde torcemos a pel solta o ácido cítrico e colle un gustiño a copa, ou pasarlle cunhas pinzas así polo filo da copa, vale? Antes de facelo, vale? Cunhas pinzas así, pasarlle polo filo da copa. Isto dálle un toquiño moi cítrico, moi ácido. Bueno, o rollo, voulle ir dando unha revisión aquí o tema. Tirso, hai que chamar, dálle meu. Vai por vos. Grazas a Deus agora temos algo de conexión. Bueno, resulta que os ingleses andaban por aí colonizando medio mundo. Vale, somos 39 xa. Moisés Pombo, xa el obeirista. Benvido, Moisés. Resulta que os ingleses andaban a buscar... Andaban a buscar a cura para a malaria, vale? Sabedes que a malaria non ten unha cura doada. Vale, agora hai unha cousa, un tratamento precontaxio que se chama malarone, pero antigamente non había nin iso. Entón, o que sí que notaban os fillos da Gran Bretaña era que a quinina paliaba moito a enfermidade, vale? Entón, resulta que claro, dábanlle quinina aos contaxiados de malaria, pero estes, claro, xa non morrían de malaria, mas comezaban a querer morrer do mal que sabía a quinina. Entón os ingleses, para dous oficiais ingleses en concreto, que estaban destinados na India, decidiron pues, botar, diluir esas pílulas de quinina que tiñan, que sabían como o cu, moi amargas, diluílas nun pouquiño de auga, con zume de lima, azucre e un pouquiño de xinebra. E así naceu o gin de tonic. Vale? Entón, claro, posteriormente foron evolucionando o tema, vale? Foron evolucionando todo este tema do gin tonic, cambiaron a auga por unha soda, cambiaron o zume de lima por unha tallada de limón ou unha tallada de lima e cambiaron a quinina,
a pílula de quinina por unha bebida, por un extracto de quinina, vale? E de aí nace o gin tonic, vale? O gin tonic nace de aí. Entón, agora, claro, nestes tempos, pois foixenos xa a cabeza co tema do gin tonic, xa lle botamos cogombro, botámoslle fresa, botámoslle mesmo erva luisa. Eu penso que o primeiro que lle empezou a botar cardamomo e cousas destas o gin tonic era porque as tiña pola casa, non as usaban outras cousas, nin para guisos, nin para nada, e dixo, que lle boto o gin tonic que non me vai ao peto? Pois teño aquí unhas semillas de cardamomo sen... Teño aquí unhas semillas de cardamomo sen usar e tal, poulle dar uso. Pero agora xa se nos está indo a cabeza, xa vistes todos moitos memes de peña que lle bota de todo hasta o punto de que a culler esta, cando a meten, queda dereita. Xa non cae para un lado, porque hai tantas cousas dentro da copa de balón que xa logo parece unha fabada e non un gin tonic. O tema é que hoxe quería vos contar máis cousas que estas. Ídeme dicindo por aquí como se vai vendo o tema, vale? Ídeme informando, por favor, porque eu non estou seguro da conexión como a temos aquí. O que estades vendo aquí detrás é a urbe de Alobeira, vale? Estamos ao aire libre. Isto é o meu depósito de auga, isto de aquí, vale? E alo fondo está a urbe, todas as casas, vedes as luces das casas de Alobeira. Está moi ben todo. Eu pensei que era para o escorbuto iso. Pois posiblemente fora para o escorbuto. Isto, a verdade é que non, tampouco son un letrado nisto, eu estou vos contando unha historia que atopei. Vale. Non me fagades moito caso, que isto é polo jijijaja, é por tomar un pouquiño un gin tónic aquí todos, porque se non sabedes de onde ven todo isto, vale, resulta que o outro día, no directo do pasado martes, estaba aburrido na habitación ali en Madrid, e decidín facer un directo. Dixen, vou facer un directiño aí ás 10:30, e fixen un directo ás 10:30, ou ás 10, non me acordo, a cousa é que iba a conectar unha hora na máis. E puxen un reto, como este que estades vendo aquí debaixo, vale? Puxen un reto de chegaremos aos 50 antes de que remate febreiro. E daquela tiñamos 36, éramos 36 aquí. E entrou aí Borxa, Orgullo Galego, levantade a man se andades por aí, se non estades facendo un gin tonic, por suposto. Por saltar ese toque de recoller. No, eu estou dentro da miña casa, o toque de recoller. Isto é o meu porche. Estou dentro da casa. O tema é que Orgullo Galego, o sea, Anxo de Orgullo Galego e Borxa, picaron, aí dixeron que se... Vou baixar da Groeu. O tema é que picaron e dixeron, vamos a... Se chegas... a 50, antes de que remate o directo, faz un con un gin tonic e tal. E ao final, pois, dixendo, vale, pois veña, tal, total, estábamos en 36, tal, empezou a cousa a subir, e ao final resultou ser que sí, que chegamos aos 50. Xa éramos 50, entón, vinme na obriga, eu viño o país, hai que aprovisionarse. Ese porche maravilloso, Fran. Sí, a verdad que sí, eh? Pois o tema é que aquí estamos facendo isto. Entón, sí, son terratenente, caramba, sí. Xa quixera. E por iso estamos aquí, e por iso vos contei esa historieta do gin tonic, vale? Que me parecía de rigor, xa que estamos facendo o Twitch Tonic, se isto... Mirad unha cousa, vou vos contar unha cousa. Somos agora mesmo 65 lobeiristas. Se chegamos antes de que remate o directo, se chegamos a... Que carallo, non vou poñer barato, eh? Se chegamos a 100,
para a seguinte semana facemos o Twitch on the Rocks. E falovos un pouquiño do whisky. Aí o deixo. No, vamos facer primeiro do ron, que teño moito ron. Vou vos ensinar todos os rons que teño na casa, porque teño uns poucos. Porque eu son máis de ron que de gin tónica, ainda que gin tónica gustame moito, pero o ron gustame máis. E durante moitos anos, a cada sitio que iba que tiña ron, traía un ron. E xa estiven en Seychelles, en Puerto Rico, estiven en Pago Pago. Entón, se queredes que haxa un... Vamos a ver... Un Twitch con ron... ou un ron con Twitch. Ron con Twitch. Sí, ron con Twitch. Si é Twitch Tonic, pois un ron con Twitch. Un ron con Twitch, pois... Temos que chegar mínimo aos 80. A 80 lobeidistas. Se somos 80 lobeidistas, faremos un ron con Twitch. O meu cóctel favorito... Eu tive unha evolución. Estamos aquí... ¡Epa! Toño Muiño, xa é lobeidista, benvido. Vamos a ver, xa que estamos de noite alcohólica, vale, primeiro de nada, responsabilidade, non bebades donde non se pode beber, vale, nin saiades á rúa a beber, bebede nas vosas casas, cousa que estou facendo agora mesmo, aínda que estou coa espalda cara fora, vale, isto é a lobeira, pero bueno, digo-vos, eu comecei cando tiña a tenra idade de 18 anos, non bebín antes, mamá, mamá, non bebía antes dos 18. Eu bebía, eu era moito de vodka con lima. Vale, vodka con lima de Ribes, este concentrado de lima de Ribes que había, pois era de vodka con lima. Despois da vodka con lima, a verdade é que era bastante ácido iso, vale? Pon nas pozas, tal. Grazas por o seguimento tamén. Si, das viaxes falo despois. Primeiro vou falar dos combinados. Como me preguntastes polos combinados, vou vos falar do tema dos combinados. Pois resulta que do vodka con lima, que co tempo resultoume moi ácido, pasei a beber o destornillador, o que lle chaman o desparafusador, sería en galego, vale? Que era o vodka con laranxa. E ese tomeino durante moitísimo tempo. A verdade é que o vodka con laranxa... tomeino durante anos. Sí, durante anos, Ata que chegou ás nosas vidas, de novo, o gin tonic. O gin tonic que xa tomaba meu pai, cando íbamos a apañar as patacas, que tomaban ali un gin tonic de Larios, ou un gin tonic de Gordons, que iso, Dios mío, iso é a cousa máis forte que hai. Moi boas, Alex Espinosa GZ. Benvido a Lobeira Today. Pois resulta que volveu de moda o gin tonic, empezou toda esta historia de vender os packs de especias para facer o gin tonic, o kit de pinzas con culler, con non sei que, vale, con este tipo de aparataxe para facer gin tonics e tal. E eu, pois, xa estaba con Lucía, xa estaba con muller, e meu cuñado, mas eu, íbamonos moito de festa. Perdón. Íbamonos moito de festa. Entón, cando nos íbamos de festa, con permiso da súa irmá e da miña moza, por entón, pois a meu cuñado molaballe moito gin tonic. E empezamos a beber gin tonic. Deixademe aí, ocultar a marca. E empezamos a beber gin tonic. Entón, paseime o gin tonic. Pero non sen esquecer... Vale, porque eu non son un tipo de cousas únicas, non son o típico tipo de que me mole un só grupo de música, que me mole un só... Bueno, non sei como dicirvolo, que me mole unha soa historia, vale? Entón, son moi, moi ecléctico nestas cousas, na música, nos gustos, en todo. Entón, sin abandonar as outras cousas, sin abandonar o ron, que é o meu preferido, o ron miel, sobre todo, é a hostia, pareceme super larpeiro, pasei no gin tonic. Pero a verdade é que seguía bebendo, pois, ou Beefeater, ou Seagram's. Últimamente bebo, cando toca bebelo, bebo Seagram's. Pero despois descubrín esta.
Vale. Descubrín esta, que é a nosa, que é unha das nosas, vale? Que está feita con alcohol provinte do Albariño, con varias ervas maceradas e tal, non sei que. Varias, todos poñen o mesmo, non? Ervas inglesas de primeira calidade. Pero bueno, xa quixeron os ingleses ter cousas de calidade. A cousa é que... Vamos, que... Cando nos dá por beber algo aquí na casa e tal, que a veces pois, temos noite de balón, como lle chamamos, pois tomamos uns gin tonics. Lucía é máis de Puerto de Indias, que é esta que é como afrutada, que ten como tons de amorodo, de morango. E eu son máis ou desta, desta nordés, ou de... Bombay Safir. Son as dúas que me gustan a min. Tamén bebo Seagram's. Tamén... No, a min gustan os Seagram's, a verdade. E volvendo ao tema dos viaxes, porque sei que vos mola o tema dos viaxes, vale. Outro día faleivos de Ponferrada, que estiven a tenra idade de 10 anos, e hoxe vou vos falar de tres grandes viaxes que fixen no ano 92. Que levante a mano chat agora mesmo, aquí no chat, aquí, levantade a má quen naceu no 92. Vou deixar uns minutos musicais mentres cambio aquí unha cousa, para que contestedes aí. Ten que é rica que se chama Montefaro. Creo que fan en Viveiro. Haberá que buscala. Vamos a mirar, porque tiña un tema antes. Aquí está. Fuente. Moi boa, Sana, benvida a Lobeira Today. Vamos a cambiar o tercio poñendo musiquiña así variada. Bueno, agardo que agora non este moi alta a música. Ben, boas noites, Ana. Eu xa andaba co 486 daquela. Joba, con 486. Bueno, pois no ano 92 eu cursaba oitavo de XB. Vale. E resulta que, non sei se vos acordades, os que vos lembrades, gobernaba, coido que a deputación, toda Galicia estaba gobernada pola esquerda, creo lembrar, pero bueno, independentemente diso, resulta que a deputación da Coruña organizou unha serie de viaxes os que se podían inscribir mozos e mozas de... Escoítase moi baixo o que? Escoítome eu moi baixo. A ver agora. A ver se agora... Sí. Agora sí. Vale. Ben. Pois resulta que o tema é que organizou a deputación unha serie de viaxes a non sei se lembrades que o ano 92 foi o ano en que, seguramente isto si o lembrades, en que foi en España, en Barcelona, foi foron as Olimpiadas, vale? Ese mesmo ano
en Sevilla foi a Expo, pero ao mellor non lembrades tanto que Madrid e outra cidade europea, coido lembrar, foron declaradas capitais de culturais do ano 92. Entón, a Deputación da Coruña organizou unha serie de viaxes, vale, un viaxe, como todos os anos, á neve, a San Isidro, a ver a neve, vale, porque era, non, claro, non había as capacidades que hai hoxe de poder ir a calquera lado, e organizou tamén unha viaxe a Madrid, capital cultural, dun fin de semana, e tamén organizou unha viaxe nun tren fletado a Expo de Sevilla. Eu tiven a sorte, porque miña mai sempre se preocupou moitísimo, como a miña mai lle gustaba moito viaxar, e ela sempre dixo que non puido viaxar todo o que quixo, pois tentou meterme a min esa febre por viaxar desde ben neniño. Xa vos dixen, xa vos contei outro día, que con 10 anos na máis mandoume a unhas colonias de 15 días a Ponferrada. E tiven a oportunidade grandísima de ver na ali, pois, as covas de Valporquer, unhas covas guapísimas que vos recomendo moito ver. Tiven a oportunidade de visitar Toral de los Vados, as Médulas, o Castillo Templario de Ponferrada, con toda a súa historia, moitísimas cousas, coñecer a moitísima xente, que posiblemente a día de hoxe pois non me coñeza, se me ve, non? Porque eu era moi pequeniño, tiña 10 anos, pero vamos, que tiven esas oportunidades grazas, ata os 18, pois grazas a miña nai, que se molestou moito porque eu viaxara e coñecera sitios, non? Entón, no ano 92, pois tiven a sorte, a inmensa sorte, de ir primeiro a Madrid, que a viaxe foi a Madrid capital cultural, foi en avión, vale, saímos un venres pola mañá, saímos un sábado pola mañá, ben cedo, do aeroporto da Coruña, voamos a Madrid e voltamos o domingo pola tarde noite. O sea, foron dous días de maratón por Madrid, vendo todo, moita sede, moito calor, porque foi no verán, entrado verán. Hoxe, que estou xa vivindo parcialmente en Madrid, coñezo dos veráns de Madrid, son odiosos, son moi, moi calurosos, a parte a calor sube de abaixo para arriba, é moi insano, pero estivo ben, porque visitamos os museos todos. Eu penso, estivemos no Museo Arqueolóxico, no Museo de Ciencias Naturais, no Museo do Prado e no Museo Reina Sofía. Estuvemos neses 4 museos, máis un paseíño que demos polo medio do tema este. Agardo que me sigades vendo, a verdade é que non estou eu... Claro, vinto como me pillar Renfe cara a Sevilla. Sí, eu tamén estive nesa. Pois o tema que en Madrid pois estivo moi ben e tal, e despois tocou visitar a Expo de Sevilla. E fletaran un tren que fora ata Sevilla con todos nós, cunhas camisetas que levábamos e tal, todos iguais. E fora unha experiencia moi chula, porque fora unha especie de tren hotel. Era como un tren hotel, pero antigo, que levaba compartimentos de 6 plazas, con 6 camas, vale? E unha porta e o corredor por un dos lados do vagón. Pois fora unha experiencia chula, porque cada vagón coido que eran os nenos dunha zona. Entón, nos íbamos... guai. Pois nos íamos todos os de Neda, todos os dos colexios de Neda. En Neda había 2 colexios de básica, que eran o San Isidro de Neda, que era no que estaba eu, que era o urbano, e estaba o colexio rural, que todos eran rurais ou todos eran urbanos, tampouco, pero estaba o rural, que era o de Maciñeira, que era contra a zona de o Roxal, cara a Vila do Nelle, vale, todas esas historias por aí.
Pois ali íbamos e coñecín moi boa xente ali que despois, curiosamente, atopámonos, esa xente atopámonos despois no Instituto de Neda, que foi donde eu cursei, donde fixen os estudios de ensinanza media. Pois posiblemente fomos xuntos, veo bacher de abajo, seguro que sí. Eu iba no, cos de Neda, vale? Eu era de Neda, eu vivía en Neda. Pois foi moi bonito, porque ao final pois estivemos ali vendo a Expo, que estivo, foi unha experiencia moi chula, que non houbera podido vivir de outra maneira, se non fora con eses viaxes. E foi a miña primeira saída grande de dicir, aparte de unha visita que fixera co colexo, vale, coa excursión de fin de curso de oitavo de XEB, que fóramos a Malgrat del Mar, vale? Fóramos a Malgrat del Mar, a Barcelona, e estivéramos por Barcelona. Entón, tiven a oportunidade, no ano 92, de visitar as tres cidades máis importantes de España, naquel momento. E no ano 93, claro, xa tivemos noso protagonismo, porque foi o Xacobeo, co fabuloso Pelegrín, vale? Molaríame facervos pantallazos de todo isto, pero todavía non teño pulida a técnica, e aparte, coido que si fago algo que non sexa o que estou facendo agora mesmo, isto vai xo carallo. Teñemos que mencionar unha cousa. Estes días atrás, un par de días atrás, contatoume un grupo que se chama De Leiva, que o mércores que ven, vale, xa está destardando en abrir unha segunda ventana no navegador, unha segunda fiestra no navegador, ir ao YouTube e buscar De Leiva e suscribirvos ali. É un grupo que ten uns temazos guapos, vale? Ten temas en castelán, temas en galego, mólanme moito máis os temas en galego, obviamente, pero digo-vos, o mércores presentan un novo tema cun novo vídeo moi moi guapo. E eso, invítovos a que pasedes polo seu YouTube, vos suscribades, lle deades á campaíña, vale? Para que YouTube vos avise, de que van estrear o vídeo. E tiven a sorte de velo xa, pero non polo podo amosar. Vidiazo e temazo, vamos, ven a ser como... Contan como tres historias, vale, de superación, o tema titúlase Erguerse, e xa vos adianto que é un temazo. Tenho por aquí Hostia de Leiva, un grande o batería, Mauro de Muros, ex Liga, o batería un paquete, di aquí Mauro de Louro. Vale, dixéronme tamén que mesmo eran... Alguns eran seguidores da Lobeira, cousa que me molou moito, o certo. E nada máis, eso. Se eu fora un streamer como Dios manda, se fora bon nisto, pois agora estaría vos poñendo aquí un anaquiño, vale, un anaquiño, o anaquiño que publicaron eles do vídeo e tal, pero para isto teria que ter aquí cable, teria que ter de todo, e teria que ter conexión boa tamén. Pero non poido poñervos iso. Sinto moito, o certo, pero bueno, mencionados quedan os de Leiva, pasade polo YouTube, suscribidevos a De Leiva, un grupo de muros que fai música de puta nai. Moi boa. Vale, fai rock, o máis puro estilo dos, podemos dicir, dos 90, corrixídeme se me equivoco, vale, unha mezcla entre punk e rock, vale? Un cantante cunha voz moi característica, vale? E a mí mólame moito algúns temas que teñen. De feito, mencioneivos algúns no Instagram cando fixen este rollo de unha canción o día, e mólame moito o que fan. Entón, o mércores estade atentos porque estrean Erguerse, se non me equivoco que ese era o título. Contábavos, falábavos do tema de Barcelona, vale, da miña viaxe a Barcelona. En Barcelona estive en Malgrat del Mar, pero visitamos Barcelona. Estivemos en Barcelona, visitamos o Tibidabo,
Visitamos o Porto Olímpico, estaban ultimando os detalles para que comenzaran. Moi ben, ponvos aquí, non sei se vedes as ligazóns, porque non sei se as teño desactivadas ou non, pero teño radios ou peor. Teño internet radio, non hai, aquí non hai, non chega, non teño cable telefónico na casa. A miña casa non ten cable telefónico. Ten celular. É o que hai. Non sei, decídeme se vedes unhas ligazóns que están saindo aquí no chat. Vale, se vos aparecen, eu penso que sí. Vale, pois aí tedes as ligazóns. Vale, da canle de Deleiva. Ben, Barcelona. A Barcelona fomos en bus. Vale, dende Neda ata Barcelona en bus viaxamos de noite. Pasoume unha cousa moi curiosa e a día de hoxe aínda estou abraiado por iso. Conto, deixo algúns enlaces de redes de Deleiva, gracias fan por acordarte. Jo, a ver, tiñame que ter acordado un pouquiño antes, pero sí que é certo que si vos lo prometín fago. Saímos pola noite, vale, saímos pola noite, pois confírmanme aquí que sí que se ven, entón aproveitade as ligazóns e ide tal, pero volvede o directo, sí? Ide pa lá, pero volvede. Decíamos que na viaxe que fixen a Barcelona, vale, estiven, decíamos que no 92 estiven nas tres cidades e tal, pero a viaxe a Barcelona foi super curiosa. Por qué? Por que foi curiosa? Contovos. Fomos en bus e saímos en bus pola tarde. Sí, pola tardiña. O caso que nos deu a hora de cenar máis ou menos en Valcárcel, onde hoxe está a mega área de servicio esta que hai ali en Pedrafita, en Valcárcel. Pois paramos ali en Valcárcel e claro, baixamos do bus e tal e fomos pa ali pa o bar a pedir. Bueno, os que levábamos o bocata, pois comemos o bocata por ali e tal, pero claro, a mercar unha Coca-Cola e tal, para tomar o tema do bocata e tal. En isto, había uns camioneiros ali sentados, e non sei se vos lo contei alguna vez, pero meu pai era camioneiro. Meu pai foi camioneiro e despois rematou sendo chofer de autobuses na liña de Ferrol a Catabois, en Rialsa, vale? Hoxe xa está absorbido todo iso por Monbus, pero daquela era Rialsa. Pero meu pai foi camioneiro moitos anos, antes de casar con miña mãe. Isto contarábolo el, seguramente, non cousas de vellos. O tema é que ali estábamos, tal, tomando algo, e había uns camioneiros ali. Vou engrasar o tema. Había uns camioneiros. Sí, Pau Enfermo, Monbus. Agora é Monbus, pero daquela, cando meu pai comezou a traballar, chamábase Rialsa. Corrían na zona de Ferrol, non sigue traballando. Corrían na zona de Ferrol polos cedeireses daquela. Porque era un bus, era o único bus que ia a Cedeira. Agora non, agora xa está xubilado, meu pai está xubilado. Tedes algún vídeo no YouTube, vale, aproveito para dicirvos que a Lobeira Today non é só unha canle de Twitch, tamén é unha canle de YouTube, vale? Tedes aí no chat, vale? A ligazón á canle de YouTube para suscribirvos ali. Hoxe, por certo, hoxe pasamos de 900 ou 900 lobeiristas, pasamos de 900 lobeiristas en YouTube. A ver se chegáramos aos 1000 antes de que remate marzo tamén. Molaba, Pois resulta que meu pai que foi camioneiro e tal durante moitos anos para Borrajo, para unha empresa que despois acabou absorbendo Tojeiro. Que Tojeiro, por si non sabedes, é o que montou Reganosa. Entre moitas outras cousas. Bien. Sí, pero a sociedade sigue existindo, parte do grupo Monbus. Claro, agora é parte do grupo Monbus, pero os buses xa non poñen Rialsa, xa poñen Monbus, ¿no? Penso eu, ou siguen poñendo Rialsa. A verdade é que non o teño claro. De feito, sigue habendo nave en Catabois. Claro, non, a nave está ali. Pero penso que están todos rotulados con Monbus. Non sei se pon Rialsa tamén,
pero iso non, non o teño claro. Bueno, o caso que me vou polas ramas, como a sempre. Resulta que entro no bar a coller unha Coca-Cola e tal, e estou ali pagando Coca-Cola. Foi, a miña conexión é máis mala que unha conversa de tartamudos. Se a túa é así, pois imagínate a miña. Eu non podo. Eu dentro da casa non podo ver un directo de Twitch. Estaba tentando ver as tanxugueiras, pero tive no que baixar a 160 de calidade, o sea, non lía nada e intuía as caras, e aínda así, por veces, cortábase. Vale, sí, ves, poñen monbus. É que a min parecíame que lle quitaran o rótulo de Rias. Aínda que a sociedade siga a existir, quedaron ao final os rótulos da grande. Pois o tema que entrei ali, comprei a Coca-Cola, e un tipo que había sentado ali de pelo canoso, vale, así o pelo canoso e como se di? Tiña o pelo canoso así, baixiño, vale, podía ser un peliño máis alto que a min, eu era pequeno, e así forte, home, tal, dime, chaval, ven aquí. E digo, sí, dígame, tal. E dixo, tu padre non se llamará Justo, non? E dixen, sí. E tu padre foi camionero para Borrajo. E eu xa, claro, flipando, dicindo, pero este tío? Dixenlle, sí. E díxeme, pois las de dar recuerdos de... E non lembro o nome. Vale, non lembrei o nome. De feito, non lembrei. E daquela non había, no 92, que foi cando fun, non había teléfonos móviles, nin nada. Vale, non había. Ainda que vos parece unha... Buah, pero como? Non había. Nin sequera lle puden sacar unha foto, porque a única cámara de fotos que levaba un carrete de 24 pa todas as vacacións, pa todo o viaxe. Entón, sí, estou conectado, vamos a ver. O tema é que o portátil co que estou transmitindo teño conectado ao móvil que teño aquí. Vale? Aquí abaixo, apoiado nunha silla con tres rayas de 4G, teño o móvil conectado. Pero vai como vai, porque cada vez que ven unha ventolera, a cousa afloxase un pouco. A cousa de conexión, refírome. Entón, conecto o portátil co que estou transmitindo ao móvil e fago un punto de acceso co móvil e conéctome, porque teño tarifa de datos ilimitada. Entón, así é como fago as conexións. Por iso é moi loable o que estou facendo, porque non fai todo o mundo así. Aquí todo o mundo retransmite con fibra, con non sei que. Isto vale o doble ou o triple, se me apura. Porque tentei no tres veces e a terceira foi a vencida, pero é jorobado isto, eh? É fastidiado facer este tipo de conexións. Bueno, tema, non vos quedades flipando con que un tipo que resulta que conducira no camión co meu pai me coñecera a min, me sacara por meu pai. Eu tiña 14 anos e sacoume por meu pai en Pedrafita, ali en Valcarce, vale? Sacoume por meu pai. Non flipades con iso. Un radius, que é un radius? Hasme de explicar que é un radius por privado. Porque penso que é o que teño na casa. Eu na casa teño internet radio de Movistar. Non sei se é o mesmo ou se non é, pero bueno. Cando te vacinen xa terás 5G, claro, pero é que aínda non me vacinaron, macho. A min dixéronme que pa marzo tocábanos a funcionariado. Pero dame a min que se din pa marzo, vai me tocar marzo, abril, maio. Seguramente en maio me vacinen a min. É que o mundo é un pañuelo, se eu te contara. Sí, no, é que é flipante, é que a min... Meu pai aínda pensa e di quen sería, claro, eu non souben cando cheguei, claro, cando eu chego das vacacións, digo, papá, non sabes o que me pasou, eu daquela falaba castelán,
Y dixenlle, papá, non sabes lo que me pasó, es que un señor me dijo esto, tal, non sei que. E dixome, quen sería? E quedouse aí, e eu penso que aínda hoxe sacamos o tema, e aínda meu pai... os cachos imitan as olas, din os vellos. Pode ser, é que, a ver, eu vexo fotos de cando meu pai era novo e hai un parecido. Miña avoa sempre dicía, sempre me agarraba así a orella, vale, facíame así, nos últimos anos que estivo vivindo na casa e dixo, e dicíame, tes orellas de costiña e tal. Pero a verdade é que non sei... Refírome, eu quedei flipado, aquel día, cando un tipo que non coñecía de nada, de repente me di, ti eres fillo deste, e este conduxo, o sea, conducí un camión en borrajo e tal, eu quedeime flipado, macho. Vale, vou seguir lendo por aquí, a ver, funderás nosa praga o primeiro día na Plaza Bella, Staromexca, atopeime un rapaz de Santiago. Sí, home, vamos a ver, é que... Teño outra, vou vos contar outra. Resulta que nunha das primeiras viaxes que fixen no barco, tocamos Leith. Vale, tocamos Leith e tocamos... Norfolk... Bueno, non me acordo, pero era... Demos xa a volta a illa de Reino Unido polo norte, vale? Primeiro atracamos en Leith e logo fomos a Glasgow, preto de Glasgow. E cando estivemos en Glasgow, eu de Glasgow pouco vin, vale? Vin o campo dos Glasgow Rangers dende fora, a tenda Disney, e fomos nun viaxe organizado a Stirling. Era daquela cando era a febre de William Wallace. Acababa de sair a peli de Mel Gibson, vale? De Braveheart e tal... E ali que nos fomos a Stirling a ver o monumento de Braveheart en Stirling, tal, non sei que. E había un torreón no alto dunha loma, nos Midlands, vale? Entre os Lowlands e os Highlands, había os Midlands, que eran como montañas de media altura e tal. E resulta que... Voy a pegar un trago. Ali que fomos a Stirling, visitamos o castelo de Stirling, que era unha pasada, tiñano montado como con figuras facendo que facían cousas e tal, estaba moi chulo. Visitamos a cárcel de Stirling, que tiña tamén pues, os típicos daquela, como uns teléfonos grandes que che iba contando a historia polo número que poñía encima das portas e tal. E fomos ao monumento de William Wallace. Ali que fomos, chegamos ali e tal, e subimos ata arriba e tal, vimos todo, non sei que, e cando baixamos, fomos ali a unha vitrina que había a espada de William Wallace que medía 1,75 m de longo e tal, que decía eu, joa, que pedazo de espada, non? E tal, e o Nacho medía 1,55 m, 1,60 m, para nada era Mel Gibson, é dicir, o tipo era máis baixo que a min, eu mido 1,68 m, pois o tipo medía 1,55 m, era máis baixinho que a min e tiña unha espada de 1,75 m, de 1,75 m, vale? E ali estábamos ali lambendo a vitrina da espada, ali, como Lilo en Lilo y Stitch, vale? Como Stitch en Lilo y Stitch, vale? Ali estábamos lambendo ali o rollo, dicindo, buah, pedazo de espada, tal, non sei que, flipándonos ali coa espada, e dou unha volta, e escoito un, e tú? Dou unha volta e vexo a unha amiga de meu tío Jorge, vale? Que era concelleira en Neda por aquel entonces, veixo a tipa ali, a Teresa, e dime, e tú aquí? E digo eu, o mesmo digo, e tú aquí? E di, pois eu estou de viaxe, e dixen, pois eu estou de viaxe co barco tamén, estou traballando, estamos aquí co barco e tal, e agora vamos pa unhas maniobras e tal, e así foi a cousa, esa foi boa tamén, é que o mundo é un pañol, un pano, o mundo atopaste pronto coa xente. Precioso castelo, sí, é moi bonito o castelo de Stirling, é moi bonito. E tuvemos a sorte nese viaxe tamén de visitar unha destilería de whisky, a destilería de Bells. Non sei se coñecedes o whisky Bells, pero a destilería está nunha poboación que se chama Pitlochry. E lembrome que foi unha pasada, tío, déronnos a probar un whisky de 25 anos, vale? A típica visita a unha bodega, vale? Que che dan a probar os seus produtos e tal, entón puxéronos
tres chupiticos con un dediño de whisky, ¿vale? Y pusieron unos whisky de o típico que che venden o más económico, de 3 años. Pusieronos un whisky de 12 años y un whisky de 25 años. Y vaya diferencia. Y eso que a mí no me gusta mucho el whisky, pero vaya diferencia. Di aquí, vamos a ver, hay mucho bello, Denis, de poca vacuna. Sí. Marto, sí, pero no nos dijeron de qué año. Sí, eso es cierto, ¿eh? Eso es cierto. Eu conto que a vacina chegará aí antes do verán poñeránola seguramente, pero non estou seguro. A ver que hai por aquí, monumento de Google Guardas, pero ti eres máis de ron, dixete. Sí, eu son máis de ron. A mí gusta o ron. E si pode ser ron especiado, tipo Capitán Morgan ou unha cousa así, mólame máis incluso. A vainillado así, o Capitán Morgan así con ese ton de vainilla que ten, gústame moito. Ese ton de vainilla, ese ahumado da madeira, gústame moito. Sí. Moito máis que o whisky. Aí que a mí o whisky non me gusta. Pasoume unha cousa moito máis recentemente, vale, xa que estamos a falar de bebidas alcohólicas tamén, con un tema de fomos nun dos viaxes que fixemos de volta de Países Baixos. Paramos en preto de Cognac, vale? Cognac é unha rexión que hai no sur de Francia, cerca de bueno, non me acordo ahora, pero Cognac está preto de Burdeos, bueno, relativamente preto de Burdeos, máis preto que dende aquí. Paramos en Cognac porque saí unha oferta moi guapa dunha habitación en Booking e paramos ali. E chegamos tarde e tal, e fomos a... Eu... É que non teño whisky favorito porque non bebo whisky. Non bebo whisky. Teño... Non sei, non me entra o whisky. Non me entra, de verdade que non. Bueno, o tema que estábamos ali en Cognac e chegamos tarde, chegamos horas 8, 9 da noite. E preguntamos a tipa, mire, para xantar por aquí e tal, dixonos a tipa que ou en Cognac ou en algún dos povos pequeniños que había ao redor da cidade, non? E ali que buscamos en TripAdvisor e saiu un restaurante nunha poboación cerquiña, non? E ali que fomos co coche e tal, aparcamos ali e tal, chegamos ao restaurante e resulta que o restaurante era... O restaurante era moi pequeniño. Nada máis entrar no restaurante, vías a cociña cunha barra pequeniña e non había mesas, só unhas escaleiras que subían. Entramos ali, excuse me to have dinner. Oh, yeah, this is the last day that we are open, but... Dixen, hostia, o último día que abren e tal, porque resulta que a tipa retirábase. E como era o último día que abrían tal, pues era de, non sei, un restaurante moi pequeniño e era plato fixo. Ela dixo, nos teño este prato de entrante e este prato de segundo prato. E dixemos, sí, perfecto, va, pues vamos para arriba tal. E fomos para arriba e había outra mesa con 4 persoas, 2 parellas. E a nosa mesa, as únicas mesas que había ali naquel restaurante. Bueno, pues o caso que, claro, pues a muller era toda atención, porque con 6 comensais nada máis e a comida feita, porque solo tiña esa comida nada máis, pois, claro, era toda atención, non? E... No, ainda non, Borxa, ainda non. Ainda estou aquí co tema, ainda. Resulta que ali que subimos, tal, puxonos na mesa, tal, e claro, pues cada vez que che traía un plato, non, a señora... Pois, cada vez, Barceló, a mí o Barceló non me mola, é ron blanco, non me gusta. Sigo. O tema é que cada vez que nos traía un plato, pois falábamos un pouquiño con ela, a tipa chapurreaba un peliño de castelán, e pois nos íbamos falando en inglés, o inglés entendía ben, para ser Francia, é curioso, non? Porque os franceses non se caracterizan por falar moi ben o inglés. E ali falábamos, tal, non sei que, e claro, cando nos trouxo o postre,
pois eu comentei, no? Pois que me molaría moito pois probar unha... Moi boa esto, niño, que tal? Comentei a tipa que me molaría moito probar pois unha copiña de... Como se chama? Unha copiña de coñac. E tal, e díxome, pois precisamente, dixo Manacha, precisamente teño aquí un que me deu un amigo productor que mo deu hai 25 anos. Ollo aí, deume esta botella hai 25 anos e o coñac xa tiña 25 anos. É dicir, é certo que nas botellas de cristal non maceran más as bebidas, vale? Pero cando yo dera, era un coñac de 25 anos. Era yo unha botella de coñac de 25 anos. E a tipa levaba 25 anos con esa botella no bar. Ali que a trouxo e puxo unha copa. E o certo que, ao non ser de whisky, poderedes entender que tampouco son... Están seguros a colgar os strings a todos. Jo, pois que mal. A Nacha, sí, moi de Ferrol, o da Nacha é moi de Ferrol. Pois resulta que iso, que puxo o coñac e tal, e home, entenderedes que eu, non ser de whisky, tampouco sexa de coñac, vale? Non son moito de coñac. Pero moloume moito, tío, porque sabía mogollón, non sei, sabía diferente o coñac que podes borrar, que podes probar aquí, vale? O brandy que podes probar aquí en España. Sabes, non era comercial, non sabía comercial, non sabía o que che vende Terry ou Osborne ou tal. Non, sabía a, non sei, sabía a mellor. Non sei, non me digáis por qué, o mellor é suxestión, pero era unha pasada. Houve un corte na emisión, verdade? A min xa me vai de novo. Si, pode ser, pode ser que se este a cortar por veces porque a conexión aquí é a que. Logo verémolo. No, cando descargue o vídeo e tal para subilo a YouTube, aproveito para dicirvos que estes vídeos, todos estes vídeos quedan ocultos, vale? Non os subo para non fustigar a peña con eles, vale? Porque son vídeos moi largos, pero se queredes pasar a velos unha vez que desaparezan do Twitch, que dis que desaparecen os X días, pois estes vídeos subireinos a unha carpeta de YouTube, do YouTube de Aloveira Today, aí, este, aí, Aloveira Today, o a canle de YouTube de Aloveira Today, subos a unha carpeta que se chama Streaming Loveiro, vale? Nesa carpeta. E nada, esas son as historias de hoxe, xa batallamos un pouquiño, xa vos contei cousiñas, voulle pegar outra lidiña a isto. E whisky, gachamola, podes atrever. Xeina. Ai, deixaxe o whisky, pero bebías whisky, Beobachter, do Agro. Molabaxe o whisky. Que bebía Charlie Parker? Non sei, é que non caio nin en quen é Charlie Parker. Perdoade a miña ignorancia manifesta. Bueno, vamos a ir acabando, porque xa al ojo é o día dos namorados, Sí, non? Sí, en nada, Queda un minuto para os día dos namorados. Atracaban a 100 pipers que non había un peso. Sí, a ver, eu as poucas veces que vivín whisky, bebía JB. Facíame moita gracia o rollo do JB desde hai 14 anos, a verdade é que non os boto de menos. A ver, eu tiven aí atrás unha temporada que era... Eso ten un nome, Pero birra bebes, Borxa. Sky on Milk. Sky on Milk. Oh, que curioso. Músico de jazz. Bueno, tamén está o ruso blanco do Gran Lebowski. Que eso ten que ser intragable. Pero bueno, vodka con nata. Sky on Milk. Pois, eso ten un nome, o de non beber. O de non beber en absoluto, Chámase titotalismo. O tetotalismo, unha cousa así. Que é un... Como o veganismo, pois, do alcohol.
vale? Non beben nada de alcohol, nin sequera cociñan con alcohol. Cervexa, licor, café, crema, algo, sin máis cubatas, nada. Pois os cubatas, a verdad, é que non, a min os chupitos mátanme sempre. A min o tema dos chupitos revéntame do peito. Se estou bebendo cubatas ou cervezas e lle meto un chupito, perdo o norte. Perdo o norte, non, pero ponme malo. Whisky da illa de Sky con leite. Anda. Whisky da illa de Sky con leite. Eso non sei eu, eh. A min non me ten moi boa pinta, así. Straight Edge ou algo así era. Straight Edge. No, si, sí, os Astemios. Pero hai un movimento en Reino Unido, creo que se chama Teetotalist. Teeth, como dente, creo que se escribe Teetotalist. Que é como uns astemios, pero astemios de condición, por elección, vamos. A xente que non bebe alcohol non é galega. Deixei de beber por problemas. Pois tú me dime, guai. De feito, ao comezo, flipades o que era sair un sábado e beber agua. Non, a ver, eu saí moitos sábados, foron, para min foron os mellores fins de semana, as mellores fins de semanas eran as que non bebía e o resto da peña iba toda beoda ao redor. Eso eran as risas, eh. O sea, pero as risas absolutas, eh. As risas absolutas. Pero bueno. Mato justo o choviño. De feito, debido de beber un par de cervexas nos últimos 2 anos. A ver, pero que realmente por saúde, tío, é o que hai. Eu xa che digo, eu deixara de beber porque estaba nun momento estaba adestrando antes de lesionar o xeonllo. Estaba adestrando para facer o triborder, o trimán daqui de das Pontes e tal. E non bebía, saqueime de beber. Estiven, pois, tranquilamente 2 anos en Holanda sen probar gota, eh? O mellor bebía de vez en cando, moi de vez en cando, unha cervexa, pero nada, eh? Anxo brinda con gin, eu con agua. Mima. Pero bueno, con agua tamén din que dá mala sorte. Eu río-me moito diso, eh. Teñen unha costume, os alemáns. Sabedes que hai quen di que se brindas, non? E antes de beber apoias o vaso, que trae mala sorte. Pois os mariñeiros alemáns, cando brindaban, brindaban Prost, non? E daban un golpe co vaso na mesa, como a quen desafiando a mala sorte, vale? Porque eles eran mariñeiros e eran máis aguerridos que o demo, non? Entón, pois, para desafiar a esa mala sorte, pois, facían o brinde e despois tocaban na mesa, prost, blum, daban o golpe na mesa e despois bebían. Facíame moita graza. Mi mao, o tal, en Xamela, o xetes birras do Mercadona, ou compraches birras de verdad. Carallo, compras en Gadis. Pois eu... A ver, eu en Gadis compro tamén, pero Gadis non me chista, eh. Non me chista nada. Dite que aquí, además, agora que estou en Sansa dos Niños, xa non podo sair, teño que ir ao da cooperativa que temos aquí abaixo no centro. Digo aquí abaixo no centro, pero está a 9 km de aquí, eh. Sansa dos Niños é un concello moi grande, é un concello de case 100 km cuadrados. Pero bueno, eu o clarete non o sei tocar. Son máis esas, supón. Bueno, rapazada, visto que non acadamos os 80, as 80 persoas lobeiristas neste directo, verei cando fago o mellor para a semana que este de volta en Madrid. Fago un martes tamén pola noite, farei o ronco en Twitch, vale? Levarei unha mostra de botelliñas para lá e facemos un ronco en Twitch. Pero si, sí, home, Ortigueira é moito máis grande. De feito, Ortigueira é o máis grande da Coruña e a Fonsagrada é o máis grande de Galicia.
coido lembrar que era así. Coido lembrar que era así. Pero San Sadurniño, para os pouquiños habitantes que ten 2000 e poucos, é moi extenso. Ten 99 km cuadrados, de norte a sur ten máis de 15 km. Porque dadevos conta que eu o centro de San Sadurniño sí, ao concello, teño 9 km e pico dende aquí dende a Lobeira, que estou no noroeste, estou no noroeste de San Sadurniño, vale? Pero que de norte, o norte aínda está un kilómetro máis para arriba daqui da Lobeira, un ou dous kilómetros máis para arriba que daqui da Lobeira, e o sur está tocando coa capela. Na serra do Forboselo. Entón mirade pa aí, de norte a sur é moi extenso, moi longo. Bueno, eu xa acabei o meu gin, o meu gin tonic. Anxo, Borxa, cumplida a promesa. Fixen un directo co gin tonic, un Twitch tonic, vale? Agardo mapasedes. Fonsagrada, 1438, Vilaita, Lugo, joder, mira. Grazas, Pilar, Dios, pero Dios... É que poñede a Pilar na vosa vida tamén. Seguide a Pilar, a profa, porque fai estas cousas bonitas de ilustrarnos a todos con sapiencia, joder. A Fonsagrada, ves, pois tiñes razón, que a Fonsagrada era o máis grande. Pero o máis grande da provincia da Coruña, coido que é Ortigueira, eh? Ou era Ortigueira antes de que se extinguira... Pero non vexo Ortigueira aquí. La Lin 329... Dios, que bom. Que bon, cando leves as botellas no coche, avísame que volvo contigo. Entón xa non chegan, macho. Xa non chegan, alá. Bótalle outra que convido eu. Xa, pero é que sabedes que pasa? Que estamos a día 14 xa e xa tiven problemas por facer este directo, porque houbo cabreo por facer este directo en vez de estar vendo unha película dentro. E non quero ter máis problemas. Aínda que son moi bon, eh? Eu xa fixen o xantar hoxe e fixenlle uns freixós tamén. Vale, son moi bon, eh? Estou facendo... Porque hai unha cousa... Teñemos que falar dunha cousa, que vos iba a falar dunha cousa, sí. Antes de cortar, vou vos falar disto. Ben, resulta que dicía un compañeiro meu, cando eu estaba no barco, vale, hai uns anos, dicíame un compañeiro meu que cando estás cunha parella, vale, cando estás coa parella e tal, tens que facer o que el chamaba, el daban chamar, churripuntos, vale. De que vai isto dos churripuntos? Pois coño, imaginadevos, pois hoxe cheguei, hoxe estaba na casa e tal, pola mañá, e ela baixou de arriba, porque ergues un pouquinho máis tarde que a min e tal, porque cando estou na casa, pois... Moi bien, moi boas, Manulo da 19, Xelo Beirista, encantado de verte por aquí nesta comunidade. Resulta que ela baixou e tal, e eu, pois, preparei, tiña un cacharriño destes do Mercadona de facer crepes, que é como lle chaman os franceses a uns freixós caros, vale? Crepes. Que é o mismo que un freixó, pero eles chamanlle crepe, din crepe. Pero, vamos, é un freixó ou unha filloa, no sur, vale, nas Rías Baixas, filloa, nas Rías Altas, ou sea, na zona de Ferrol, sobre todo, freixó. Pois resulta que fixenlle uns freixós aí e tal, que deixámolos ali, nos xantamos, deixámolos de postre, tomámolos de postre hoxe. E despois de xantar, fixen unha tortilla. Bueno, pois eso equivale a churripuntos, vale? O que pasa que eu xa tiña, porque xa lle dixera que hoxe tiña que facer o directo, xa estaba en déficit de churripuntos. Vale, en déficit. Estaba en números roxos, en números vermellos estaba de churripuntos. Pero sí que é certo que unha das primeiras cousas que tens que acordar coa tua parella
cando empezas con ela e todo o rollo é a canto vai o churri, punto. É dicir, se eu lle regalo a Lucía, dou un agasallo dun ramo de rosas azuis polo día dos namorados, pois, por exemplo, a min, no meu caso, descontame churri puntos, o sea, perdo churri puntos. Por qué? Porque non celebramos o día de dos namorados. Pero, por exemplo, se agora collo, entro na casa, collo un litriño de leite enteiro que teño aí, de leite, destes bons, e collo arroz, e perdo aí unha oriña ou unha oriña e pico, facéndolle un arroz con leite rico, sen moita laranxa nin moito limón, e cun aquel de canela de nada, unha barriña de canela sin romper nin nada ali dentro, vale, pois o mellor con iso recupero todos os churripuntos que perdín antonte e onte. Quen sabe? Entón, esta é a historia dos churripuntos. Entón, do primeiro que tedes que facer, é acordar coa parella a canto vai o churripunto. Vale, canto vale un churripunto, canto, pois, oi, un bico, pois, un churripunto, dous bicos, tres churripuntos, isto é como a chochona, vale, dúas papeletas 5, 5 papeletas 10, vale, entón é para falalo iso, Pero bueno, gústame o que di Denis Lamela, que di que mola moito directo, que isto vai medrar, que vale a pena. Cando estemos mil conectados, vas tolear no chat con tanta mensaxe. Xa estou a tolear, xa non dou seguido agora, pois non vos quero dicir cando sexamos máis. Estamos 17 e non vos dou seguido a veces o tema, pero, bueno. Non fixe ningún comentario machista. Eu non me teño por machista, Alba Chantada, jajaja, teoría dos churripuntos acaba de ser toda unha revelación. Sí, é que é unha cousa moi chula, Eu dádevos conta que con churripuntos cheguei a mercar unha Harley, Cheguei ali ao concesionario e dixenlles, eu teño moitos churripuntos de Dios. E dixeronme, elixa que queiras. Non dixeron así. Pero bueno, sí que é certo que hai que facer porque a relación seña chula, tío. Que haxa bon rollo, que non haxa morros nin malas hostias. Entón, por esa razón, xa levaba toda a pinta. Pero non son machista, non son machista, Pilar, para nada. Tento no posible falar moito con Lucía, que ten moitos cursos de igualdade e que me adiestre nese aspecto. De feito, o tema de poñer lobeirista e non lobeiros e lobeiras é por aí, é por igualdade, por facer un nome de seguidores neutros. Vale? Un nome neutro de seguidores para que non se vaya isto de nai. Levamos unha hora e 15 minutos, é certo que os primeiros minutos foron horribles, vale? Non poñas os churripuntos da Valdamota. Non, home. Os churripuntos gasteinos para que Lucía viñera conmigo regatearlle os dos concesionarios. Porque eu son nulo regateando, A min, cando iba aos postos estes de marroquinería que hai en Santiago, por aí, a min decíanme 15, e dicía eu, vale. E dicía Lucía, pero non regateas. E eu, jo, pues, sabes, é mellor que a min regateando. Entón, ela sacou bon precio da moto. Se fora eu só, mercaba ya polo primeiro que me dicía. Pois sí, hai que cuidar as relacións, todas amigas, familia, parella, bo punto. Sí, eso teño moi claro. E reafirmeime en cando estive en Holanda, vale? Canto menos se discuta por cousas estúpidas, porque a maioría das discusións arrincan por temas nimios, vale, temas moi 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 evitables, pois canto menos se discuta mellor. De feito, eu agora vou ser o home máis bon e máis sumiso de toda a Lobeira. Pero bueno, dicirvos iso, encantado de tomarlle un gin tonic con vos. Agora vou facer unha cousa que sempre fago cando bebo un cubata ou algo que leve limón. Que é comer o limón enteiro.
sempre o fago. É a tapa do gin tonic. Bueno, rapazada e non tan rapazada. Encantado de tervos por aquí. Comezamos sendo moitísimos. Comecei contándovos un pouco a historia de onde veñen os gin tonics, vale? Sí, alegroseme moito. Comecei contándovos a historia. Historia que tiña escrita aquí. Do gin tonic, vale? Logo falamos un pouquiño de viaxes. Xa imos polo primeiro viaxe que fixen grande no barco, vale? Cando entrei na marina. E agora rematamos falando, bueno, falamos moito de alcohol tamén, dos combinados que nos tomábamos por aquí e tal. E agora toca que vos diga, neste 14 de febreiro recén comezado, 17 minutos levamos de día dos, como dicimos Lucía Maseo entre nós, día dos parvos. O día dos namorados, un día hiper mega comercial, que non ten nada que ver co amor. Iso sí, convídovos a que pasedes pola canle de Aloveira Today e vexades a historia de San Valentín, de onde ven o santo de San Valentín, vale? Porque o expliquei no hai un par de anos nun vídeo ben coñeiro, que me ri moito facendo e que agardo vos guste, si pasades por ali e o vedes. Publicarei no en breve no Twitter, vale? E nada máis, nada máis. Moitas grazas polo de Riquiño, Alba Chantada. Encántame que vos pareza iso. Vou tentar, antes de nada, poñer algo de caña, vale, para poñer algo de caña para despedirnos, e despedímonos cun temiña de caña, non? Despedímonos cun temiña de caña e, bon, ou que? Vamos a añadir files aquí. Vimos pa aquí e eu penso que esta pode ser o mellor. Feito. Non me vai, pero bueno, vou quitar esta un momento. Solo é o tramo de cerca de unha mente. Hablo das viaxes durmindo no coche. Esa deixámola pa outra, deixámola pa outra esa. Vamos quitar esta música e vou vos poñer un temiña. Un temiña, a ver si o atopo por aquí. Aquí os tiña. Aquí os tiña. A ver, por aquí abaixo. Veña, este mismo para rematar. E vamos rematando xa o tema. Vamos poñer a música. Vamos a subir un pouquiño. Nada máis, rapazada. Encántame que vos gustara o directo. Vamos con un pouquiño de rock, porque a mí molame moito o rock, vale? Pois alégrome moito que fora un prazer este Twitch Tonic. Como a sempre digo, vale, vémonos noutra. E... ¡ah! Perdón. Imos facer un raid. Decídeme, por favor, quen está conectado ahora, porque eu non me poido conectar a Twitch para ver quen está conectado. E facemos un raid ahora mismo a esa canle. Entonces decídeme quen está conectado no chat, porfa. Y felices churripuntos. Decídeme quen está conectado y facemos un raid ahí potente. A quen? Recuncaréis seguro, pues encántame que recunquedes e que volvades a outro.
¿A dónde lle facemos un raid logo, Orgullo Galego? A ver, ¿quién está conectado por ahí? Veña, vámonos pa' Gaby. No, pa' Miguel, que el obeirista. Vamos pa' Miguel Fieiro. Miguel Fieiro. Poñémosle todos a U, con moitas U's. A U, vale. Veña, nenes. Vámonos ahí, para Miguel Fieiro todos. Veña, vámonos a la... Ata outra.